Grazas, señora presidenta. Mire, señor Feijóo, Unión Fenosa, R, Azcar e outras moitas empresas mercadas por capital foráneo. E agora semella que Pescanova está abocada a padecer a mesma sorte. E mentras isto acontece, desde que vostede é presidente, primeiro o Banco Pastor pasou a mans do Banco Popular. Logo o Banco Echeverría foi mercado por Banesco, un banco venezolano. Máis tarde o Banco Gallego pasou a mans do Banco Sabadell e Nova Galicia Banco vai polo mismo camiño. Por si ten algunha dúbida, no informe económico de 2012 de Nova Galicia Banco afírmase textualmente que o escenario máis probábel é a venda a un grupo financeiro de recoñecida solvencia. E o informe encargado polo FROB, perdón, a consultora McKinsey, conclúe que o futuro que lle agarda é ser limpado e vendido. Señor Feijóo, o proceso de descapitalización que está vivindo o país é consecuencia da súa ausencia de política económica e industrial e é consecuencia tamén da liquidación do sector financieiro. Non hai país que poida ter futuro se non preserva unha base económica propia, se non conta cun forte tecido empresarial autóctono e se non ten institucións financeiras propias. E miren, desde que vostede é presidente, Galiza está en deconstrución. Galiza está sendo vendida por parcelas. E que fai vostede? Pois o que fai é actuar como un auténtico cabalo de Troia. Desde que vostede é presidente, os beneficiarios das principais contratas públicas no noso país son empresas foráneas. O seu goberno ten subvencionado a deslocalización de empresas radicadas en Galiza, presentándoas como axudas á internacionalización. E vostede non viaxa a México para buscar oportunidades no exterior a empresas galegas, ou para conseguir novos contratos para o naval, ou para poñer prazo aos xa famosos floteis. Non, non viaxa a México para nada disto. Vostede viaxa a México para fuxir da negra sombra de Marcial Dorado e viaxa a México para actuar de broker, vendendo unha empresa galega a unha empresa mexicana. Por iso, señor Feijóo, formúlolle a seguinte pregunta. Vostede valora positivamente que Galiza se este vendendo por parcelas? Moitas grazas. Replicado, señor Jorquera Caselas. Mire, señor Feijóo, son dúas cousas totalmente distintas que empresas de fóra invistan en Galiza que Galiza se descapitalice. E voulle explicar en que consiste a súa política económica. Apelando á prensa mexicana. El objetivo que persigue Pemex es transferir a medio plazo el conocimiento tecnológico de Barreras. La idea que se tiene es que en un momento dado el astillero se traiga a México, probablemente a Ciudad del Carmen, Campeche, e iniciar de esta forma la transferencia tecnológica completa. El Universal de México, martes 7 de maio. Maravilloso. Esta é a súa grande visión estratéxica. É vostede un curioso neoliberal, señor Feijóo. Vostede oponse á creación dun banco público galego que preserve, que evite o espolio do noso aforro cando é a única maneira de manter institucións financeiras propias. Non contempla a posibilidade de convertir a Barreras nun asteleiro público galego, pero iso sí, non ten reparo a vendelo a prezo de ganda a unha empresa pública mexicana para que logo se traslade a tecnoloxía e finalmente o asteleiro a México. Mire, señor Feijóo, frente á falsa crenza de que é igual quen sexa o tenedor de capital, a experiencia demostra que as actividades que xeran máis valor engadido, máis emprego de calidade e estábel, están onde está radicada a matriz e en casos de desinvestimento empézase sempre polas terminais periféricas. E póñolle dous exemplos, señor Feijóo. Gas Natural traslada de Galicia a Cataluña la atención al cliente de Unión Fenosa. Que significa esto? A perda de 105 postos de traballo ao noso país. Quere outro exemplo? San Luis. A súa venda significou primeiro pechar o centro de distribución de Piadela e agora Darty vén de anunciar. A. Ao peche de todas as tendas e a desaparición de 150 postos de traballo en Galiza. E a vostede isto parécelle normal. Jorquera. Mire, señor Feijóo, desde que vostede é presidente, Galicia é moito máis feble económicamente, máis inxusta socialmente, pero eso sí, moito máis dependente. Moitas grazas, En eso consiste a súa señor política.